case a metade das persoas falecidas ao longo destas duras semanas foron persoas usuarias dunha residencia. A este feito xa dramático temos que sumar que houve centos de contaxiados e contaxiadas tanto nas persoas residentes como en persoal. Galiza hai aproximadamente unhas 20.000 persoas usuarias dunha residencia de terceira idade e o feito de que case a metade das mortes por coronavirus se concentre precisamente neste colectivo pon en evidencia que algo fallou á hora de xestionar esta crise. Fallou a previsión, fallaron os protocolos, fallaron as inspeccións e tamén chegou tarde a Xunta de Galiza á hora de abordar esta situación e parece que estivo máis pendente da patronal que pendente do que estaba pasando ás persoas usuarias desos centros. Relevante que nestos 11 anos se foi a Xunta de Galiza incapaz de construir ningunha soa nova residencia, foi incapaz de crear ningunha soa nova praza en residencias de maiores e isto evidencia a aposta que fixo o Partido Popular pola privada. Demandarlle a Xunta de Galiza que ten que planificar unha volta á normalidade destos centros. Sabemos que hai moitas persoas que levan casi 2 meses illadas e consideramos que unha vez que acabemos o proceso de desescalada hai que abrir unha investigación para saber que pasou e evitar que unha circunstancia así poda volver a repetirse no futuro. E por último, entendemos que a clave é o cambio de modelo, que temos que apostar porque a atención ás persoas maiores non se mercantilice, sino que se poña por diante que este é un dereito fundamental e que hai que garantilo desde o ámbito público.